Acábase de inaugurar a 29 edición da Mostra do Encaixe, está todo xa engalanado para recibir a montóns de visitantes que teñen que pasar estes días por Camariñas. Invito a todos os veciños do Concello de Camariñas que visiten, a entrada é gratuita ao recinto para todos os de Camariñas, está todo xa preparado, un montón de novedades, un montón de desfiles, desfile de mañán, 2 de tarde. Malo será que en 4 días non busquedes un minuto para visitar a Mostra do Encaixe e ao mesmo tempo disfrutar da gastronomía de Camariñas, dos restaurantes, das paisaxes, de Reira, do Faro, do cementerio dos ingleses, de Man, de Camelle, de Ponte do Porto e de todos os pueblos de aquí do meu concello. Invítovos a todos a que pasedes un día inteiro na Mostra do Encaixe porque non vos vai defraudar e hai un montón de novedades. Espero-vos aquí a partir de mañán, que a jueves e está o desfile de Carlos Miguel, o desfile das Pequencaixe outra vez, así que invítovos a todos a que mañán visitedes a mostra.